Cantos de vostedes participaron algunha vez en xogos de rol? Bueno, pois agora contamos coa versión online de varios xogos grazas a unha empresa de Ribeira que puxo en marcha Autorrol, unha páxina con varios xogos de rol nos que os xogadores toman decisións e deciden como queren despois pois que vai a historia. Autorrol é un proxecto no que o que quixen facer foi trasladar os vellos libroxogos da época da miña adolescencia a un sistema online. Entón, o que pode facer a xente aquí é entrar e xogar unha especie de aventura gráfica con uns textos nos que ten unha serie de leccións. A cousa que diferencia Autorrol de outros sistemas que xa existen así, tanto en móviles e demais, é que ten unha parte na que a xente que participa na web pode crear as súas propias historias. Aquí buscamos, aparte de que se poda crear historias de tipo aventuras e demais, que o sistema clásico dos libroxogos, ten unha vertiente que queremos utilizar tamén para sistemas de aprendizaxe, é dicir, para sistemas educativos, no que, por exemplo, un profesor podería crear unha serie de exámenes que se moveran a través de decisións do alumno e fora aprendendo cousas a medida que se desplaza por elas. É un pouquiño a versión lúdica da educación. Pero aparte disso, por suposto, tamén é un sitio onde a xente pode xogar e vivir aventuras en vez de ler un libro de principio a fin, pois vai lendo o libro e tomando as decisións en determinados momentos para que o héroe, que é o lector, poda desenvolver a historia. Básicamente, o que se fai é ir a unha páxina que é autorrol.comunidadeumbría.com e ali podes darte de alta sin ningún tipo de coste e entón xa nese momento tes accesible unha serie de historias. Por o momento temos 2 subidas, pero ahora mesmo estánse facendo 30 historias, máis ou menos, hai 25 creadores que están facendo cousas. Entón, ti unha vez estás dentro do sistema, daslle a historia e inmediatamente empezas a xogar. Non hai que saber nada. Ti lees, vas vendo o texto, e entón, chegado a un punto determinado, pídenche que tomes unha decisión. É un pouco como cando ves unha película e pensas, eu se fora o héroe non hubiera feito isto senón aquelo. Pois isto é o mismo. Entón, podes xa xogar inmediatamente. Lees e creas a historia a medida que vas participando nela, porque escolles os finales e os movimentos que fai o personaxe antes de chegar a un punto determinado.